Pensen, por favor, nos números que temos aí. É dicir, que temos 1 billón de páxinas. Podemos morrer de exceso de información. ¿No? Entón, para obter información de verdad, que é o que vou chamar coñecemento dentro de un par de minutos, para obter coñecemento necesitamos algo que nos permita filtrar esa información, facer pé nela, separar o grau da palla, o que nos interesa do que non nos interesa. Verán, en principio usamos un buscador, ¿no? Google é o que utilizamos mayoritariamente. Hai outros, pero Google é o que se utiliza fundamentalmente. Nos facemos unha consulta en Google, decimos que queremos recuperar información sobre tal, temos que formularla lingüísticamente, e uns segundos despois recibimos unha indicación que habitualmente é do tipo de hai 200.439 páxinas que conteñen a expresión de busca. Que fago eu con 200 e pico mil páxinas que conteñen esa expresión? Podo pensar, bueno, as interesantes serán as primeiras, as que están nas dúas, tres primeiras páxinas. Pero claro, business is business, ¿no? De modo que non sabemos cales son os parámetros que utiliza Google para darnos estas páxinas en primeiro lugar e non outras. Por lo tanto, non é seguro que as máis pertinentes para que eu estou buscando sexa o primeiro que hai. Por lo tanto, a ver, enténdanme, é un instrumento magnífico, estupendo, eu non sei cantas veces ao cabo do día teño que recurrir a él, a miña capacidade de recuperar información incrementouse, multiplicouse por non sei canto nos últimos anos, gracias a procesos deste tipo. Por lo tanto, bueno, reconozco que os millóns de buscas que facemos todos os días en elementos tan, digamos, torpes, ¿verdad?, do punto de vista lingüístico, como os buscadores, señalan, indican que a maior parte das nosas necesidades están cubiertas con instrumentos deste. Pero bueno, hai problemas, ¿verdad? Verán, tenles aquí, espero que me entendan ben, pero non resisto. O sábado da mañá estaba mirando esta Voz de Galicia, que hacer ante unha alerta naranja ou roja, sábado da mañá, cando estábamos todos, bueno, metidos na casa, a ver como ven iso, non? Alerta naranja, alerta roja, vamos a explicar, enténdanme ben, que isto é así, non? Espero que saiba. Bueno, saben que as noticias dos periódicos, está escondido aí debaixo, levan anuncios Google, ¿verdad? Hai empresas periodísticas que contratan con Google a posibilidade de que o buscador lea as súas noticias e sitúe anuncios relacionados co contido da noticia. O que me parecía a mí, agora lixeiramente distinto, vou eliminar anuncios Google relacionados con alerta naranja, alerta roja. Oposición Biblioteca 2010. Auxiliar de bibliotecas. Alerta naranja, alerta roja. Naranjas naturales. Naranjas. Oferta Galicia Reino Unido, de Coruña a Londres, desde 40 euros. No te lo pierdas. Estamos. Esta é a inteligencia lingüística dos buscadores. Isto, ve naranja e coloca naranja. Claro, non, claro, a culpa non é do buscador, non? Ten pouco coñecemento lingüístico, moi pouco. Bueno, podese pensar que a culpa é dos lingüistas que non son capaces de volcar neses buscadores o coñecemento lingüístico que necesitan. Algún prezo hai que pagar, naturalmente. É dicir, non podemos pretender que un sistema como Google funcione dándonos en 3 segundos a indicación de non sei cantos centos de miles de páxinas que conteñen unha determinada expresión e, ademais, esa información estea moi filtrada, etc. Non pode ser. Ou pretendemos moito ou pretendemos que estea moi refinado, pero as dúas cousas simultaneamente de momento non. Ahora, imos camiñando. Por onde hai que camiñar? Bueno, pois esa é a miña idea, claro, hai que camiñar precisamente gracias a
coñecemento lingüístico, é dicir que isto non pode funcionar a base de vexo a palabra naranja, pois conecto con unha empresa que vende naranjas. Non, teño que saber que diante hai alerta, e a expresión alerta naranja quere decir algo. Hai que entrar, e iso é coñecemento lingüístico. E, por lo tanto, pois temos que pasar da fase da información á fase do coñecemento. Non sei se chegan a ler, sí, leen a cita de Mario Bunge, verdad? Libros de Juste, non? A expresión non me acaba de gustarme, pero para transformarse en conocimiento, la información debe ser evaluada como verdadera o falsa, pertinente ou relevante, práctica ou impráctica, interesante ou tediosa. Información, para decirlo rápidamente, información é o que nos devolve un buscador. É dicir, hai 300.000 páginas que conteñen esta expresión. Coñecemento sería a elaboración desa información para converterla en algo que nos resulte útil. E entón, como tratase de saber por onde hai que tirar, pois, verán, un buscador de verdad tería que, por exemplo, resolver variantes ortográficas. Non sei moita ortografía, escribo con B o que debería ir con V, escribo con... debería resolverlo. Debe resolver diferencias morfolóxicas, claro, xénero, número, formas verbais, non podemos estar condeados a utilizar únicamente infinitivos de verbos, non? Tamén usamos pretéritos imperfectos, eso hai que resolver. Pero todo isto como ven en coñecemento lingüístico. Integración de sinónimos e hipónimos. Busco iglesias e non me devolve páxinas que din edificios religiosos, por exemplo, non? Hai que traballar con iso. Integración de expresións equivalentes noutras linguas, non? Haga búsqueda con elementos en galego, en español ou en inglés, devolven únicamente páxinas nesas linguas, non? Tería que ir buscar tamén, claro, o equivalente desas en alemán, en francés, en galego, en español, etc. Bueno, e isto acaba con un bo desexo, non? Empezaremos a traballar na liña, no nivel, máis que na liña, axeitado, cando poidamos lanzar a un buscador unha pregunta do tipo como evolucionou o PIB dun determinado país neste período de tempo. Se lanzan unha busca deste tipo, recurrindo ás palabras que poden considerar que son claves, recibe unha indicación do tipo hai non sei cantos miles de páxinas que conteñen esta expresión. Bueno, temos que aspirar a que nos devolvan algo do tipo o PIB dese país experimentou un incremento do non sei cantos % anual no período X. É dicir, que entenda a pregunta, busque a información, elabore a información e a devolva con a mesma lingua na que se fixa a consulta. Isto é o buscador. Isto é a sociedade do coñecemento. E non está tan longe.